Rosa Quintana, acompañada pola presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, tivo ocasión de coñecer de primeira man o resultado das actuacións que se están a acometer na zona portuaria. As obras, que están xa na súa fase final, suporán unha fonda transformación da fachada marítima da localidade. Ademais da dotación de máis espazo para os peóns e áreas de lecer, abrirase a vila ao mar, integrando o porto no casco urbano. É unha forma de integrar o traballo dos nosos profesionales do mar a vida dos cidadáns. É unha forma de demostrar que Galicia quere recibir aos seus turistas donde poidan disfrutar ao mesmo tempo desa integración entre unha actividade profesional e unha actividade lúdica que se pode desenvolver no mesmo espacio. E a verdade é que eu creo que son 4 millóns de euros ben invertidos para ese desenvolvemento futuro de unha vila que é importante non só dende o punto de vista pesqueiro, sino tamén dende o punto de vista turístico. A actuación incluiu tamén a creación dun edificio de servizos náuticos e a reorganización do vial de acceso ao porto, conectando co centro da vila a través de rúas pavimentadas en pedra. Aí, como vedes, tamén eses espacios que salen hacia o mar, eses miradores, esas gradas, e tamén, bueno, pois o que é a conexión de todos estes viales que enlazan cas calles, que, bueno, pois é un pouco a vida do casco urbano de Portosón, a vida dos sonenses, que tamén que a actividade do mar. A fachada marítima contará ademais con numerosas zonas verdes, polo que neste momento estáse a proceder á plantación de árbores ao longo de todo o bordo litoral.